Ola, bueno, xa antes comentaba de que ando pola Ribeira Sacra e, bueno, pola parte ourensán da Ribeira Sacra. Outro día tocará a parte lucense. A parte lucense sería a que se ve ao fondo. Estou nunha pequena aldea deshabitada, non hai tampouco carretera nin un camiño decente de acceso, pero apetecíame buscar tesouros na Ribeira Sacra e na parte máis abaixo da Ribeira Sacra, aí pegado ao río. E aí vedes, hai un ciprés enorme, non sei se vai ver desde aí. Pois guiándome por este ciprés cheguei aos restos do que queda desta pequena aldea. Agora estou aí, a aldea chamase San Fid. Eu non sei se isto está en Parada de Sil ou na Teixeira xa. Claro, aquí non teño cobertura de móvil, eu que sei, para situarme, agora non me acordo. Pero despois xa poño detalle. Aí están os restos da pequena capela que existeu aquí. Era unha aldea considerable. Ainda, sí. Bueno, a ver se non me mato. Se non me mato. Por aquí están ahora. Desde aquí, sí. Sí que se ve a entrada a pequena capela. Todavía conservo restos da obra do altar. Sí, do que sería o altar. Bueno, isto é difícil, pero aquí andamos, xa vedes o que queda das casas aquí. Está todo caíndo. Todo unha ruína, lo dejan ir todo. Ai, que mundo temos. Sí, señor. E era espectacular, porque todos estes callejóns que había entre edificacións e edificacións miraban o río. Impresionante. Todavía lá donde din volta, porque curiosamente había máis de un ciprés e eu me confundín, e cando me di conta xa había pasado a aldea. Mirad, que sitio, que chulo, que chulo. Aquí están os restos das edificacións e por aquí abaixo tamén hai máis, pero impresionante o sitio, un gustazo, un gustazo. Sí, señor. San Fid. Despois xa contarei, que xa vos direi se estou para ir na Teixeira, non sei. A parte aquela é a parte lucense da Ribeira Sacra. E eu que non miro nada porque me dá o sol de frente, pero creo que no teléfono algo estará collendo aí. Grabando no teléfono. Outro día me preguntaban, ti con que grabas? Home, podía gravar coa cámara, pero eu sería un cachivache, gravo co teléfono, claro. Sí. Algún día se encontro alguén que me acompañe, pois, como teño outros sistemas de grabación, lle enseñaré a manexar unha cámara, sí. Máis guapa non vos saí, pero vos veríades mellor a Ribeira Sacra que alá está. Vale, veña, boa tarde, ou bons días, ou boas noites, ou bo o que sexa. Ata despois.